A nova política arancelaria dos Estados Unidos trouxo hoxe ate os Salnés os líderes do BNG e do Partido Socialista. Ana Pontón e Xosé Ramón Gómez Besteiro estiveron encambados, participando en cada súas reunións con representantes do sector adegueiro da zona. Pois está atravesado polas incertezas, non, polos cambios que se están producindo a nivel internacional e, como non, ao BNG pois preocúpanos como isto pode incidir nun sector que, como digo, é tan importante cando falamos na produción que ten, no emprego que xenera, na riqueza e tamén no cuidado do territorio, que nos parece que é unha cuestión esencial. É un sector marcado sobre todo pola mellora constante durante os últimos anos, cunha maior capacidade de exportación, de internacionalización dos nosos viños, pero tamén é un sector que se ve amenazado polas decisións da administración americana e pola ameaza que hai da subida constante dos aranceis que van a afectar sin lugar dudas as exportacións. Gómez Besteiro estivo antes na adega Martín Codax. Dende ali reclamou a Xunta que poña en marcha medidas de apoio aos sectores afectados, con axudas complementarias ás que se están a habilitar dende o Estado, dirixidas á digitalización ou á apertura de novos mercados. O líder socialista exixiu ao presidente Alfonso Rueda que lidera a resposta á crise dos aranceis. Rueda, pois, efectivamente, ten que liderar esta situación, ten que liderar con iniciativas industriais, con iniciativas económicas, apostando pola digitalización, apostando por abrir novos mercados, por tanto, esa dependencia exterior aumentala, pero non vinculada solamente a un mercado, sino a abrir e ampliar mercados, e todo iso significa liderar como é a súa responsabilidade como presidente da Xunta. Mais tarde estivo no parador de Cambados a voceira nacional do BNG, que mantivo un encontro cos representantes das cooperativas vitivinícolas da zona. Ana Pontón reclamou á Xunta que tome medidas de acompañamento pro sector a través do IGAPE, tanto en materia de asesoramento como de financiamento. Concretamente, creemos que sería importante que nesa negociación que se vai a abrir co goberno americano o sector do viño non teña que pagar ningún tipo de arancel. Creemos tamén que desde a Xunta de Galiza se deben poñer en marcha medidas de acompañamento tanto técnico como financeiro a través do IGAPE que permita pois, que aquelas adegas que podan ter problemas polas variacións do mercado pois, digamos, teñan os recursos necesarios para facerlle frente a esa situación. Pontón recordou tamén outras das propostas do BNG para o sector vitivinícola, a recuperación dos contratos homologados entre viticultores e adegas, a aprobación dunha lei do viño e o afianzamento do Banco de Terras, entre outras.